cumprir anos e manter a autonomía persoal non son incompatibles. Son moitos os maiores que viven sós e que manteñen as súas rutinas. Co paso do tempo, porén, as cousas normais do día a día fanse costa arriba. Ir ao médico, facer os trámites do banco ou simplemente cociñar tornanse máis difíciles cando se chega a maior e máis aínda cando hai que facelo só. A soidade é, con certeza, o mal común da idade madura. E da man dela camiñan a falta de ilusión por seguir vivindo, a depresión, pero tamén moitas das desaparicións e mortes accidentais que recollen os xornais. Os programas de acompañamento a maiores tratan precisamente de combater a soidade a través de voluntarios que visitan estas persoas nas súas casas. Para os que viven con algún familiar, os centros de día favorecen a conciliación coa vida laboral o tempo que promoven un envellecemento activo. Por outro lado, están tamén as residencias de ancians que ofrecen unha asistencia íntegra ás persoas que ali viven. Un dos programas máis consolidados é a teleasistencia. Un sistema que permite, a través dun sinxelo dispositivo, que moitos dos nosos maiores, pero tamén dependentes ou persoas con algunha discapacidade, sigan vivindo no seu fogar, sen deixar de sentirse seguros e protexidos en todo momento.